Olirio é actualmente a principal especie que captura a flota asociada á Cooperativa Galega do Mar Santa Eugenia, representando o 45% do volume total da súa producción. Ainda así, a súa importancia é relativa, xa que a efectos de facturación tan só representa o 35% do valor das vendas, pois o seu prezo medio en lonxa soe situarse nun euro o quilo. Un 45% do volumen das nosas ventas, en cambio, se solo é un 35% da facturación. O que pretendemos con o conseguir esta marca é revalorizar esta especie. O feito de acadar agora a marca colectiva Lirio de Ribeira, a través da Oficina Española de Patentes e Marcas, permitirálle á cooperativa poder certificar a calidade das súas capturas, recollidas ao día, mediante artes de arrastre tradicionales selectivas. Establecemos o que son unhas especificacións técnicas e un reglamento de uso. Nesas especificacións técnicas, donde pretendemos, de alguma maneira, facer máis fincapé, e resaltar sobre todo o que sería a calidad e a frescura. Se establecen uns parámetros e aquí o que acabe de destacar sobre todo é precisamente a frescura deste peixe, que transcurren unhas poucas horas desde que se captura. Dende a entidade facilitarase a todos os seus socios autorizados para o uso da marca etiquetas numeradas correlativamente para identificar as capturas desta especie que cumpran co regulamento de uso. O que se vai a establecer son precisamente cos distintos productores uns compromisos de cumplimento desas especificacións técnicas. Se emitirá unha etiqueta que distinguirá ese lirio capturado pola nosa flota e levaremos un control, que estamos obligados a leválo, precisamente do cumplimento desas normas. Ao longo deste ano, a entidade tamén levou a cabo varias actividades promocionais con esta especie para revalorizala. Accións todas elas que agora, unha vez presentada xa a marca, pretenden repetir para darlle o protagonismo que realmente se merece.